Chega o momento de falar de temas que sempre nos poden interesar ao que máis e ao que menos, temas universais que están en boca de todas e de todos. E cada 15 días, máis ou menos, sempre que podemos, falamos con os nosos compañeros e compañeras de APEN, que teñen un sitio aquí fixo, alo menos cada 15 días, en Radio Culleredo. A ver de que falamos hoxe. Eu xa o sei, pero deixo así en suspenso para que vostedes pues, teñan esa sorpresa. Que tal? Moi bo día a todos e todas. Moi bo día. Buenos días. Vindes con ganas de falar ou non? Sí. Bueno, teño que saludar a Anabela, a Miguel, a Diego, a Carlos, que hoxe me cambiaron de sitio, estaba nunha esquina, está na outra, a Rafa, que o recuperamos despois de moito tempo. Bueno, benvida e benvidos. Que estás rodeada, Anabela, Hoxe non tes de compañera Lidia, tes aí, estás ti sola, con tanto home, non? Sí, pero estou contenta. Te tratan ben, non? Me tratan moi ben, sí. Bueno, e de que imos falar hoxe? Da folga dos médicos. Bueno, e vos que vos parece isto de que os médicos se poñan de folga? Bueno, empezo eu así, por empezar. Xa que te cambiaron de sitio polo menos, non? Os empezo, sí. A ver, eu respeto o dereito de todo o mundo a facer folga para reivindicar unha serie de dereitos e unha serie de melloras laborais, neste caso para o personal da sanidade. Isto, despois da exposición que fagamos aquí dos distintos puntos de reivindicación que teñen os médicos, pois veremos que nos leva a unha situación moi concreta que o que a situación da sanidade pública pois no Estado español, vamos. E esa situación vamos a ver como é, se boa ou é mala. A vos que vos parece? Bueno, yo tengo aquí unos datos que he encontrado que la verdad son tremendos. Una médico tuvo que hacer 210 horas en un mes. Otra chica 90 horas en una semana. Y la misma chica 3 guardias de 24 horas en 5 días. O sea, eso es inaguantable para cualquier cuerpo. Son guardias de 24 horas, eso es algo inaguantable. Y por ejemplo, en atención primaria, que también están mal, pues en principio pueden tener previstos 30 pacientes al día, pero pueden llegar hasta 60. O sea, después están contigo 5 minutos, porque no pueden estar más tiempo. Pero todo eso pasa porque hai falta de médicos e de enfermeiros, porque aquí formámolos, porque en España hai unha moi boa formación de sanitaria, pero logo, debido ao que eles reivindican, que é un maior salario, que coticen as horas de as horas que fan de máis, que constan para a jubilación. Que constan para a xubilación. Entón vanse a outros países como Inglaterra, onde están moi ben vistos. E claro, entón hai falta de médicos, e ao haber falta de médicos e de enfermeiros, pois retrasase máis o tempo de atención, porque un médico pode atender unha persoa ou a 2 ou a 3, pero non pode atender a 30. Polo menos en condicións boas, o sea, dedicándolle un tempo adecuado para saber que o que lle pasa e dedicarlle unha atención sanitaria pois boa, como merece calquera. Está claro que despois de 24 horas traballando, pois non está coas súas facultades preparadas para atender a pacientes, vamos. Y después puede pasar desgracias y aún le mete más presión, le mete más culpas y la pobre persona ahí curando, dándole el callo más horas que un obrero normal. Es lo que reclaman ellos, que en un hospital pues hay enfermeros, hay técnicos de laboratorio, hay más profesionales, pero la responsabilidad última es del médico.
Es el... E o que lle botan a culpa, o paciente lle bota a culpa ao médico. Exacto. Se o médico non lle atende porque non pode, que non ten espazo físico para atender, despois quen se enfada lle chega a agredir, porque hai agresións, é o médico, non? Ainda veo que houve moitas denuncias últimamente de sanitarios que se queixaban de que pacientes os agredían físicamente. E iso é debido porque a frustración da xente que ve que non atenden ou que tardan moito en atendela, pois apagan co médico. E o médico moitas veces é verdad que atenden un pouco ariscamente, tal e cual, pero porque están nunhas condicións precarias, pero eles non teñen a culpa da situación sanitaria. E ademais eu quería decir que eles esta folga non a fan porque lles faga gracia, ni moito menos, xa que por un día de huelga lles quitan entre 200 e 300 euros da súa nómina, dependendo da antigüedade, complementos e guardias, co cal tamén o están pasando mal, Só non? por un día, caramba. Sí, só por un día. Caramba. O sea que non é unha broma. Dicir que se fan a folga non a fan por gusto. Exactamente. É unha cousa con moita seriedade. E antes falaba Miguel, que Miguel ten experiencia en outros países. Cando falamos que en España ou en Galicia que a sanidade está fatal, ti que tes experiencia fora, non? En Suiza, Sí. comparado, que temos nos bo e que teñen eles bo? Como é a nosa sanidade comparada, por exemplo, coa que ti puideches experimentar? Es que en Suiza es otro sistema, porque allí hay la ley que dice que tienes que tener un seguro, pero en realidad el seguro es un seguro privado, lo tienes que pagar. ¿Qué pasa? Que allí tú eliges tu doctor de cabecera, eliges el que tú quieras. Y en los hospitales también, puedes elegir el hospital que tú quieras. Si por ejemplo, una persona que se tenía que operar de la espalda, a lo mejor había un hospital en Suiza que venían los cirujanos y solo hacían eso y entonces ingresaban en ese hospital y no había ningún problema. Yo me hago una pregunta porque me surgió ahora. ¿Qué estará pasando en España? Porque estamos en huelga en muchos ámbitos. E falabas a última vez dos buses que estaban en folga, non? Tamén os tractoristas, con todo o Mercosur e todo eso. Tamén os dos trens. Quer dicir que algo está funcionando mal cando hai tantas folgas. Non só... Hoxe tocou falar dos médicos, pero eu falo xa en xeral. Bueno, e vos, onde pensades que habría que tocar para que mellorara a situación dos profesionais sanitarios? Onde pensades vos que está o problema? Antes Anabela decía, bueno, pues o tema de condicións laborais, ¿no? Decía, creo que Rafa tamén, e mesmo algún máis de vos que non me de conta, pero falabades tamén dese número de horas tremendas que traballa, ¿no? Porque non hai persoal, que decías ti mesmo. Onde está o quid da cuestión? En que estades de acordo que debería cambiar do que reclaman eles? Pois eu creo que deberían de remuneralos máis, porque un rapaz ou rapaza que traballe sendo do MIR cobra desde uns 1.000 euros hasta 2.000 e pico de euros. Entonces percibe entre 1.094 e 2.470 euros. Entonces, ao mellor, os tiñan que incentivar un pouco máis para que lles resulte máis fácil vayan con máis alegría a facer o seu traballo e se sintan máis queridos, por decirlo dunha maneira. Máis valorados, Máis valorados, sí, é o que quería decir, Fran, perdoa, me equivoquei. Aquí non perdonamos nada, non hai nada que perdonar, por exemplo, un médico como se di, un médico de atención primaria cobra uns 45.000 euros brutos anuales. Entonces,
pois o mellor tamén necesitaban outro incentivo, non o sei, para menos pacientes, que sería o primordial, que tuveran menos pacientes, para que poideran dedicarlle o tempo suficiente a cada persoa e despois que estuvéramos todos ben atendidos e que así eles traballaran con máis alegría ou con máis convencemento e todos estuvéramos contentos, eles e nós. O problema que eu vexo é que, claro, cada comunidade autónoma ten a competencia de sanidade, entón, claro, ten a competencia de sanidade. É un problema eso. É un problema, porque cada comunidade aproba, pois eso, que dicía a miña compañeira, os sueldos, as horas, todo. O criterio distinto en cada comunidade. Claro, depende de que partido político este mandando. Isa é unha das reivindicacións que fan os médicos, ter un marco xeral para o que é o Estado. O que pasa é que a transferencia de competencias a cada unha das comunidades autónomas pois añade máis dificultades a hora de chegar a un acordo, de poder estar todos nun marco xeral que facilite o tratamento de problemas e de reivindicacións que eles, como decía antes, están facendo dun xeito co todo o seu dereito, vamos. Sí, Rafa, querías intervir, ¿no? Sí, y también piden reducir las listas de espera. Piden medidas urgentes para las listas de espera. Porque, por ejemplo, en mi caso, que es el caso de todo el mundo, para atención primaria, sabes que te van a atender la semana que viene. Que para esa semana que ya va a ser imposible, va a ser la semana que viene. Sempre la semana seguinte, Siempre ¿no? la semana que viene. E agora máis por o Como tema decían das los folgas. burócratas, venga usted mañana. Sí. Y por ejemplo, su situación es mala porque, por ejemplo, un dato que no sabía, que la tasa de suicidios que está aumentando. O sea, llegan a una situación en que ya no pueden más. Lo que quería comentar, que lo digo por experiencia también, el hospital y todo eso, pues se puede decir lo que quieran, pero una vez que estás ahí dentro, que estás en tu habitación, te cuidan y te tratan generalmente de una manera genial. Quiero decir que es de alto standing para mí. En comparación a otros países, la verdad es que está muy bien, sí. El problema es entrar dentro, que hay lista de espera. Ese es el gran problema. E que non te fagan, como dice Rafa, para o mes que ven ou para o ano que ven, non? Ese é o problema. Vos que percibides a hora de usar o sistema sanitario como doentes ou como usuarios, usuarias, percibides esa calidade da que fala Miguel? Pois eu non atopo a calidade no servizo de atención primaria, porque, por exemplo, para coller unha cita, ao mellor eu abro o tema das citas na aplicación e non teño días para escoller como eu quixera. Ao mellor só me poñen 2 días e só me podo atar eses 2 días. Entonces estou un pouco limitada para escoller o día que quero ir eu verdadeiramente. Entonces non vexo que as cousas estén ben. Lógicamente será porque hai moita demanda e non poden poñer todos os días que queiren porque non teñen outro médico que o sustituya. Entonces aí está o problema, que non hai personal. Se non hai personal, a sanidade non vai ir ben. Entonces, se non dan cartos para personal e non cumplen isto, eu creo que a sanidade non vai ir ben. Pero o tema é aumentar o persoal ou subir os soldos ou as dúas cousas?
Bueno, eu creo que as dúas cousas estaría ben, sobre todo os da atención primaria. Incluso están relacionadas polo que decíamos antes de que hai médicos que van a traballar a outros países por ter unhas mellores condicións económicas. Eu, por exemplo, personalmente sempre me sentín pois ben atendido dentro do sistema do que é a seguridade social. Tiven que operarme, tiven que ter diferentes atencións, sempre pois non teño ningunha queixa especial polo servicio que me prestaron, polo servicio que prestaron a min mesmo, vamos. Quería dicir neste sentido, por exemplo, que chámame moito a atención a subida das listas de espera para facer operacións, para tener unha atención de primeira necesidade, non? E que, como sempre, parece que chegamos ao mesmo punto de necesidade de ter que invertir máis diñeiro, de que os tratamentos non se deriven a hospitais privados para poder ser atendidas os pacientes, e que podamos ter todos unha asistencia pois mínima e dunha calidade digna de ter en conta, non? Eu, na miña experiencia, discrepo un pouco, porque eu antes iba cada 3 meses ao médico, de repente mandarme para 6 meses al psiquiatra, cada 6 meses, e a atención é chegar ali 5 minutos e fora. E encima, cando vas pedir cita, non podes pedir o miércoles, que no meu caso é un día que é libre do traballo, porque ese día non traballan. Entón, algo falla, non só é o sistema, o sea, algo falla en que non poñen todas as cartas sobre a mesa. O sistema está mal. Sí, Rafa, querías intervenir, ¿no? Sí, yo en el sentido justo del psiquiatra que quería comentar que los que estamos en el programa de pisos de APEN, pues tenemos psiquiatras una vez al mes. O sea, nosotros tenemos mucha suerte. Y yo tengo psicóloga, por ejemplo, cada 2 semanas. O sea, que ahí no tengo queja. Pero si estuvierais fora do programa, mellor a situación era diferente, non? 6 meses. Sí, porque vos estades en ese programa concreto, pero claro, un usuario normal ou mellor que poda ter necesidade de utilizar o servicio de psiquiatría, Sí, o 3 mellor ou 6 non pode meses. acceder a esas frecuencias, non? Bueno, entón, é dicir, carencias para vos, listas de espera, tempo de consulta, é dicir, Escaso, sí. lapso que haxa entre que pides a cita o que te duele aquí, como di outro, e te atende un médico. Tempo de atención, esas serían as carencias para vos principais. Sí. E volvo a repetir a pregunta, como solucionamos? É dicir, pagamos máis médicos o mesmo que lle pagan agora? Invertindo máis na sanidade pública e non na privada. E o tema de que antes falabades de para non derivar a hospitais, pero eso é un xeito tamén de axilizar, é dicir, mentres o servicio teña a mesma calidade, por exemplo, te derivan para facer unha operación, non sei, vou a decir un concreto, el San Rafael, ¿no? Por exemplo, que todo o mundo fala. Bueno, si te eu teño un caso cercano que derivaron, en vez de facelo no Chagro, fixeron no San Rafael, o servicio foi igual, e iso contribúe a que houbera máis celeridade, é dicir, se non o pudieran ter derivado ali. Pero se aportasen máis cartos, non habría necesidade de que a xente tivera que ir ao privado. É dicir, para vos entón, ao mellor tamén había que meter máis en infraestructuras, facer máis hospitais públicos, non? Sí, por exemplo. Entendo eu, non? Que sí, o que decides. Estades de acordo vos? Eu sei. Sí, eu tamén. Sí, sí. Bueno, e que facemos agora? Porque estamos en folga estes días, Sí. En folga que se prolongará ademais hasta... Como vedes? Hasta xunio. Hasta xunio. Como junio, vedes? sí. É dicir que é un problema, porque
cales son as consecuencias? Eu lembro que nas últimas semanas xente que o mellor levaba moitos anos, digo anos, non digo meses, digo anos, esperando por unha consulta, por unha operación en concreto, que llas cancelaban. Moita xente morre esperando que operen, Imagínate, yo non digo trasplantes, porque ese tipo de cousas supoño que entra dentro dos servicios mínimos, pero xente con ao mellor maior, e que tiña unha consulta, sobre todo a xente maior que pode alterarlle moito máis o día a día. A mí Aí unha temos un cousa problema, que me pasaba cando iba ao Ventorrillo, por exemplo, é que sempre que pasaba pola zona dos formularios de reclamación, sempre había unha cola moi grande de xente para firmar o papel e para cubrilo. Entón, dixen eu, vaya como está o sistema, como está o que tema, tanta xente está esperando porque atenda. Si, o tema, evidentemente, a sanidade, aparte que é un tema delicado, porque, claro, cando un está mal, que necesita ese servicio, non? É un tema complicado. Si falla, a persoa está como desprotexida, non? De algún xeito. Eu, a modo de anécdota, quería decir, anécdota ou podes facerse, fundar o partido PSBP, Partido por la Salud y Bienestar del Pueblo. Home, pois, o mellor, irías de candidata ou... Bueno, si teño suficientes apoios e a xente... Tienes mi apoio, Si me tedes o apoio e me votades, pois por que non? Pero claro, terías que ter un equipo. Sí, pero levaría a todos estes amigos que veñen comigo, os levaría de apoio, sí. Ti querías de presidenta do goberno ou de ministra de Sanidade? Ministra de Sanidade. Quen sería presidente do goberno? Apúntame a ser presidente. A presidente do goberno? Sí, sí. Mira como está... Todos, mira, ti ves a Pedro Sánchez antes de entrar e como está ahora, que se lle ve máis delgado, pero máis delgado non porque faga deporte. Tamén ten moi mala sorte que lle tocan todos os desastres. Bueno, a ver, eso sería discutible, non vamos a entrar en política ahora. Aznar, cando entrou, bueno, aparte tamén se afeitou o bigote, a estética era diferente, pero Aznar cando entrou e cando saiu estaba moito máis demacrado. A min me parece que unha responsabilidade como esa, sexa un ministro, sexa un presidente do goberno, a ver, é un peso grande, decir, por moito que despois critiquemos as políticas non ten nada que ver. A ver, os políticos teñen les pasa unha factura. Unha carga importante. Les pasa factura, evidentemente. O sea, non sei, quererías aínda así ser presidente do goberno? Home, o caso non é que agora resolvamos nos quen debería ser que arreglemos o país, do goberno e podamos arreglar el país. O caso é que sí que sería ter máis presuposto para manter unha sanidade pública eficiente e un servicio de primeira necesidade para o cidadano. Cal pensades que son os sectores máis perxudicados por a situación da sanidade? Normalmente se pensa, que os máis vulnerables, por exemplo, a xente maior, a xente dependente, os nenos. Cal vos parece que, tal como está o sistema, quen resulta máis perxudicado? Evidentemente os enfermos, non? Pero decías antes os profesionais, sobre todo, pero os enfermos tamén, claro. Pero tamén hai un dato que destacar, que o 80% das comunidades autónomas son do PP e tienen transferidas a sanidade. Así que destos lodos vienen haberá outras. Non vamos a entrar en política, pero a ver, a xestión, os problemas de sanidade de pouca como diría eu, de falta de personal e de cartos, ao final a sanidade está en España, ou crees que hai comunidades que están mellor que aquí, que en Galicia? Eu penso que hai comunidades que están mellor que en Galicia. Tamén penso que hai que están peor, Quero dicir, que como as competencias as ten cada unha, nunhas están mellor dirixidas que outras. De feito, é dicir, a folga é a nivel estatal. Sí. Por esa lei que agora quere sacar o Estado, esa lei marco, como sabedes, non? Por eso, a mí parece que é un problema máis de xestión das propias comunidades independentemente da cor política. A mí me parece que é un problema máis estrutural. Non sei se estades de acordo. Sí, do sistema, dis. E quizáis por eso, ao ser estrutural, é máis difícil de resolver se a administración non chega a un acordo, non? Credes que se poderá resolver ou que vai ser difícil? Eu creo que se invertiran os cartos na sanidade pública, os cartos que hai que invertir, pois tería solución, porque crear novos hospitais,
ter máis médicos, máis enfermeiros, que non teñan necesidade de irse de España para traballar, apoiar os MIR, porque son o futuro dos médicos do futuro, a redundancia. E ao final así e o país iría mellor encamiñado na zona sanitaria, polo menos. Miguel. Yo lo que quería comentar es, buscabais fondos de dinero, pero entonces, ¿por qué no cogéis fondos de la de la IVA? Que IVA lo cobran de todo lo que se mueve. Los impuestos, dices. Los impuestos... Claro, ¿cómo financiamos o sistema? Claro, o que financiamos con el dinero del IVA. Que el IVA entra millones y millones al día en la caja. O como dice algún político o política, con los dineros de los ricos, ¿no? Que algún mandatario o mandataria dice. Sí, Rafa. Sí, por ejemplo, pues siempre se ha valorado la sanidad en el País Vasco como que está en una situación muy buena, pero últimamente mi familia es de allí y me dice que la cosa que está empeorando. En cambio, por ejemplo, Navarra, pues Navarra es un modelo a seguir. Navarra está muy bien. Bueno, pues, el problema, evidentemente, un problema delicado, decía eu, e o tratarse da saúde parece que bueno, é un tema tan necesario que cando hai problemas aquí, pois todos nos resentimos. Bueno, conclusión final, que a ver se chegan a un acordo e eso, apartan máis cartos e a ver se os médicos nos poden atender mellor, poden facer menos horas, están un poquinho máis descongestionados e descongestionadas e tamén pois teñen máis axuda de compañeros que podan facer. E, por suposto, que teñen máis centros de saúde e máis hospitais, non? Sí. Bueno, pues a ver, Sí. xa arreglamos o país, xa temos a solución. Sí. Ahora hai que levarlo á práctica. Ahora hai que levarlo á Sí. práctica. A ver como facemos. Oye, creo que hoxe, se emitimos de aquí unha circular e ya mandamos a sindicatos e a goberno, ao mellor, oye, arreglábamos o tema, o gallá. O gallá. E como se arreglan? Falando. As cousas se arreglan Sí. falando e chegando a acordos, evidentemente. Pois hoxe o fixemos con Anabela, con Miguel, con Diego, con Rafa, con Carlos e con os usuarios e usuarias de APEN que cada 15 días veñen aquí a falar do que nos preocupa a todas e a todos. Hoxe non foi unha excepción. Bueno, a ver se arreglamos entre todos isto. Grazas. Gracias Gracias a a ti, ti. Gracias. Fran. Gracias. Hasta dentro de 15 días. Chao. Gracias. Chao.